A finais de mes entrará na Cámara o proxecto de orzamentos para o próximo ano, que terá ocupado durante varias semanas a todos os grupos parlamentares, e tamén se debatirán outras cuestións como a Lei de Fomento de Implantación de Iniciativas Empresariais, que para nós é un proxecto de lei moi importante, fundamental, e que, dende logo, vai ser un dos grandes fitos deste curso político. Pero antes disto, a próxima semana poderemos asistir, participar no debate de Estado da Autonomía, un debate no que, unha vez máis, volveremos a confrontar as dúas realidades da política galega. Dunha parte, confrontaremos que temos un goberno que non só ten unha folla de servicios que presentar, unha folla de obxectivos conseguidos durante os últimos meses, sino que tamén pode ofrecer un proxecto de futuro para o próximo ano. E, de outra parte, teremos unha oposición que, dende logo, creemos que non ten proxecto e que, dende logo, tampouco ten futuro. E por iso sabemos que este debate de Estado da Autonomía volverá a poñer enriba da mesa novas medidas, poñerá enriba da mesa propostas encamiñadas a mellorar a vida dos nosos veciños. No ADN do Partido Popular de Galicia está, por unha parte, a aposta polo crecemento da nosa economía e dos nosos sectores productivos, está a aposta por aliviar a carga fiscal sempre que a situación económica o permita. Eu creo que compre lembrar que o presidente xa anunciou o estudio da rebaixa de tasas e precios públicos, porque esa é a liña que nós pensamos que debemos seguir para que o diñeiro poida quedar nos bolsillos dos cidadáns, dos contribuintes, que é onde mellor está. E, por último, unha aposta do Goberno por mellorar os nosos servicios públicos cun redoble dos esforzos nos últimos anos para mellorar a nosa política social. Creemos que eses son hoxe os asuntos cruciais na nosa comunidade, que eses son hoxe os asuntos cruciais en Galicia, e estamos convencidos de que serán algúns dos fíos conductores que proporá o Partido Popular de Galicia no debate de Estado da Autonomía que vai comezar o próximo mércores. Sería ter alguén que sexa capaz de chegar a acordos, con quen se poida dialogar, con quen se poida engañe as eleccións primarias do Partido Socialista e deixen dirixir o partido, un partido que está instalado do Partido Socialista e, polo tanto, eu, como non pola vosa presencia nesta rolda de prensa habitual dos venres,